Coma sempre que chegaba a casa, non atopaba as chaves por ningures. Comezou a remexer nos petos da cazadora na súa procura, pensando, unha vez máis, que as perdera. Era unha noite agradable, nun barrio tranquilo, mais silencioso demais aquelas horas. Non se vía ninguén pola rúa, só algún gato ou algún can remexían no lixo. Por fin atopou as chaves, e cando ía abrir a porta, alguén se lle acercou por detrás. Non deu tempo a palabras nin a plantarlle cara ao seu agresor. O canón dunha pistola e unha bala que saía directa cara a súa cabeza foron as últimas cousas que puido recoñecer. O sicario soltou a arma, confiado en que non deixara as súas pegadas nela e que xamais relacionarían a pistola con el, e botou a correr hasta esfumarse na escuridade da noite. Un vehículo agardaba ao afastado da vista de posibles testemuñas. No interior, un home cunha chave colgada do pescozo que brillaba cada vez que a luz duns faros incidían nel. «Todo ben?» Preguntoulle nada máis tomar asento e pechar a porta. «Sen problemas», contestou o sicario satisfeito. O automóbil arrincou e abandonou o lugar cunha velocidade moderada para non chamar a atención. Mentres, o corpo inerte permanecía tirado a carón do portal, coas chaves aínda na man. Unha mancha vermella expandíase por todo o chan da beirarrúa, igual ca unha marea imposible de frear. Os cans e máis os gatos escaparan asustados polo estalido do disparo. Polo demais, a rúa seguía baleira. Os poucos que se atreveran a asomarse despois de escoitar o tiro botaran unha ollada rápida e volvéranse esfumar. Non querían ter problemas. Unha veciña que sabía de quen se trataba avisou unha ambulancia. Despois chamou a alguén que lle puidese facer chegar a nova familia. Mal asunto, pensou. Isto non pode traer nada bo. Malos tempos aveciñaban.